Algo que parece tan simple e cotiá como manexar un teléfono móvil, facer chamadas ou descargar aplicacións pode ser unha tarefa moi complicada para aqueles que non coñezan o uso das novas tecnoloxías. Pensando nos máis maiores, a Deputación de Pontevedra puxo en marcha un taller en Vilagarcía para ensinarlles a utilizar os teléfonos móviles. Isto, en principio, o objetivo principal sería alfabetización digital 1, 2, digamos, adaptado un pouco a maiores. O aprendizaxe dependía da base de cada participante. Algúns aprenderon a utilizar un móvil por primeira vez e outros a manexar internet. Aprendí a chamar, que non sabía ni manejar el teléfono. Puedo poder ya llamar, poder recibir, mandar fotos, poder cosas de esas, sí. Bueno, de fotos, de quitar, e, bueno, eso xa sabía, pero bueno, de cousas, varias cousas. Para hablar con los de tal, ¿sabes? El traductor y el otro era, ¿cómo era, Mati? El de buscar el coche, muy buena esa aplicación. Y la otra era la de la Renfe, que me encantan los horarios de la Renfe, que no era capaz de buscarlos nunca. Bueno, yo quise, hay una señora ahí que dice cosas de banco, yo cosas de banco no quiero nada. Lo de la Seguridad Social, que está muy bien. A actividade forma parte do programa de Po en Marcha, cuxo obxectivo é o envellecemento activo. A implicación dos participantes permitiu ampliar os contidos do taller. En principio, casi todas as aplicacións e o que se dou aquí son, digamos, demandado un pouco por eles sobre a marcha, aparte do programa que nos temos estipulado, pois xente que pide cousas concretas. Hai xente moi aberta, maior sí, pero a mente moi aberta. A Deputación continuará con este programa que busca mellorar a calidade de vida dos máis maiores.